Esta semana en Parroquias de Galicia estaremos no corazón do Salnés e máis concretamente no municipio de Meaño. Un concello que combina como poucos en Galicia a beleza natural co encanto do rural. Visitaremos, como sempre, as zonas máis belas e curiosas deste concello e ademais estaremos con Don Aurelio, o sacerdote encargado das parroquias de Dena e Villalonga, un sacerdote cercano que se desvive polos seus fegreses. Xunto a él coñeceremos os segredos e as curiosidades das igrexas que están ao seu cargo. Ademais estaremos como sempre con varios fegreses. Coñeceremos a historia de Antonio, un mariñeiro que fixo unha promesa moi especial á Virxe. Estaremos coas catequistas e cun coro moi especial, porque se algo non faltará no programa de hoxe será moita música. Situado en pleno corazón do Val do Salnés, encadrado entre as estribacións meridionais do Castrobe e a ampla depresión que se abre ao mar de Arousa, sitúase o municipio de Meaño. O concello de Meaño combina como poucos a beleza natural da súa paisaxe coas imaxes máis emblemáticas da Galicia rural. Estamos ante un espazo marcadamente rural, pero a pesar diso está densamente poboado e caracterizado por un uso intensivo do chan para as actividades agrícolas que supoñen a actividade económica máis importante. O seu pequeno territorio está dividido en 6 parroquias: Covas, Dena, Lores, Meaño, Padrenda, Simes e Sil. O interese turístico desta localidade é notable, xa que é pródigo en cruceiros, igresas e pazos. O concello de Meaño responde tamén á procura de alternativas ao tempo libre e ocupación de lecer, con actividades ao aire libre, recuperando camiños e carreiros, mostrando os lugares e recunchos máis fermosos e pintorescos do municipio. As paraxes de interese con que conta o municipio son variadísimos e na súa viaxe por Meaño os visitantes poden coñecer lugares como o Monte Castrobe, lugar onde o camiñante pode contemplar os camiños dos prados e hortas, viñedos, camelios e magnolios que teñen como referencia a ría de Arousa. Sen dúbida estamos ante unha paraxe natural desas que consiguen namorar, que invitan a soñar e a perderse, a imaginar e a buscar a paz que só podemos encontrar no medio do rural de Galicia, esa terra capaz de enamorar a galegos e visitantes. É precisamente nesta zona onde queremos que coñezan ao noso protagonista de hoxe, Don Aurelio. Moi buenas, son Aurelio Ares, cura de Dena e de Villalonga, e vou vos enseñar un pouco que hai por aquí e tamén comentarvos o que facemos aquí na parroquia, en grandes rasgos. No centro da vila atopamos a igrexa de San Pedro de Villalonga, un pequeno templo de planta rectangular formada por unha soa nave con cuberta a 2 augas. A de San Pedro de Villalonga é unha igrexa moi sinxela, na que o único ornamento atopámolo na fachada principal, coa porta rematada en arco de medio punto e un frontón sobre ela, e o campanario situado no lado dereito desta, de estilo barroco e rematado en pináculo. Don Aurelio chegou como párroco de Villalonga fai 3 anos, aínda que xa por aquel entón levaba encargado da parroquia de Dena, zona moi próxima a esta, 12 anos. Antes de chegar aquí este sacerdote, que vive a vocación dunha maneira exemplar, estivo como párroco en varias igrexas de Lavacolla e ademais foi o encargado da Pastoral da Saúde en Santiago de Compostela, pero despois de tantos anos, Don Aurelio necesitaba un cambio, por iso non dubidou en pedirlle ao arcebispo de Santiago un traslado. Don Aurelio pasou da cidade ao entorno máis rural, do ambiente das aglomeracións e os atascos, a paz e a armonía que aportan os povos do rural de Galicia. Que fai 15 anos para enero que estou aquí. Eu estaba en Santiago
levaba unhas parroquias pola zona da Lavacolla, estaba tamén encargado da pastoral da salud, iba ao hospital general os lunes e martes. Quizá polo tempo que levaba ali e o mundo do sufrimiento, do dolor, pois xa chega un momento que é difícil leválo, non? Entón pedindo ao señor arzobispo un traslado, pois cando me mandou para aquí, que foi agora en enero fai 15 anos, doume Nantes e Dena. E despois co tempo, agora hai 3 anos, pois que 3 ou 4 anos que falleceu o cura de, si xa polo menos 4 que falleceu o cura de Villalonga, entonces ele e o vicario, bueno, pois estuveron que lle aceptara Villalonga, encarguei unha temporada dela para celebrar de misa e tal, pero pensei que sería solamente hasta junio, pero chegar, pois, díxome que tiña que continuar e pideume que continuar e leva a Dena e Villalonga. Don Aurelio descubriu a vocación cando era neno grazas a un sacerdote da súa parroquia quen lle mostrou o camiño do sacerdocio dunha maneira máis persoal. Pouco a pouco, don Aurelio foi dándose conta de que ese era tamén o camiño que el quería seguir, co que sería feliz, e non se equivocou, porque agora, tantos anos despois, é un home completamente cheo, satisfeito co seu traballo, querido polos veciños e máis apreciado aínda se cabe polos fegreses. O origen da miña vocación, como moitos deles, eu tuve un sacerdote na miña parroquia en Conxo que foi o que me orientou hacia a vida religiosa, non como vos dixen antes, eu entrara na Orden da Merced. El foi o que me orientou. En un principio, pois, meus pais opoñíanse, creían que non tiña vocación e tal e cual, non? Pero cando viron que a cousa, pois, que iba en serio, pois, estaban moi orgullosos de que eu fora sacerdote, non? A fe é para don Aurelio absolutamente todo, un regalo, unha maneira de vivir a vocación, e, ademais, unha herdanza familiar. Don Aurelio se criou no seo dunha familia profundamente cristiá, e isas cousas marcan. Por iso, don Aurelio aprendeu dos seus pais e especialmente da súa avoa o amor polos demais, pero, sobre todo, o verdadeiro amor cara a Deus. Pois foi ese sacerdote que o que me orientou. Eu na miña familia, bueno, pois vivía esa fe. Meus pais non eran que foran beatos, pero era xente de misa dominical e había ese aspecto, pois, despois tuvera unha abuela que eu xa recordo pouco dela, que era super religiosa e xa desde moi neno levaba má iglesia, e iso quizá influeu bastante, non? Pero sobre todo, tal vez a orientación dun sacerdote, sempre hai cando hai unha persona que te orienta, que ve máis ou menos que tes vocación, ou polo menos inclinación a vocación, ben despois co tempo, unha vez que vas estudiando e que vas asimilando un pouco, pois, todo o que vives, que de alguma maneira, pois, fai que te interese o sacerdocio. Cando don Aurelio comentou na súa casa que quería ser sacerdote, foi a súa nai a quen máis sorprendeu esta decisión. Eu recordo que a primeira vez que lle dixen a miña nai que en paz descanse que quería marcharme, e puxose tipo, di que eres o demo, tal e cual, que non, como que eu non, vamos, era un traste, un rapaz daqueles con 12 anos, 13 anos, pois non eras, pero vamos, non veían, ou mellor quizá, eles naqueles tempos valorábase moito o sacerdocio, veían como que o sacerdote pois era unha casta especial, e somos como os demais, Co paso dos anos, os seus pais sentíronse orgullosos de ter un fillo sacerdote. A fe, como ben indica don Aurelio, exixe un compromiso, unha dedicación e unha entrega que a día de hoxe é difícil encontrar nos xóvenes. Aínda así, el está encantado coa súa labor como sacerdote. Por iso invita a todos os xóvenes que sintan a chamada vocacional a que a sigan, que se arrisquen, que non teñan medo, porque cando Deus pide, tamén dá moito. Que no noso tempo valorábase moito o sacerdocio, non ser dicir que tiñas un fillo sacerdote ou religioso tal, incluso para as mesmas familias e para pois era un motivo de orgullo. Hoxe, pola razón que sea, pois xa non se valora tanto, non? Por outra parte, hoxe, o que vos comentaba antes, os pais que teñen 2 fillos, pois deixaron para o sacerdocio, pois entregar un fillo para a iglesia, pois costalle moito, non? Sin embargo, eu penso que as familias cristianas, bueno, pois debían de preocuparse de eso, así como un pai cristiano pois orienta o seu fillo para que sea médico, abogado, albañil ou o que sea,
pois tamén deberei dicir, pois tamén pode ser sacerdote, eso sobre todo nas familias cristianas, non? Porque estamos vivindo, pero hoxe vivimos unha crise de fe bastante grande. Hai xóvenes moi comprometidos, hai que reconocelo, pero cando se lle fala de dar ese paso para o seminario, a consagrarse ao Señor no sacerdocio, eso xa lle costa máis, xa non están tan dispostos a facelo. Don Aurelio, párroco de Mundo, viaxou moito e estudou ademais en diferentes cidades. En Herencia, Ciudad Real, este párroco ameno e moi cercano comezou os seus estudos nos anos 60. Salamanca ou Verín foron outras das cidades na que este sacerdote completou os seus estudos. Xa te digo, entrei no ano 60 nun pueblo, empecé a estudiar nun pueblo da provincia de Ciudad Real que lle chaman Herencia. Ali fixen primeira e segundo de latín a 13 kilómetros de Alcázar de San Juan, indo hacia Jaén. Ali fixen primeira e segundo de bachiller. Despois dali viñamos a Sarria, na provincia de Lugo. Ali fixen terceiro, cuarto e quinto. Despois estuve uns meses en Berín facendo prenoviciao. Despois en Pollo fixen un noviciao, 3 anos de filosofía e 2 de teología. Despois xa terminei a teología en Salamanca. O sacerdocio é todo para el, unha maneira de vivir, unha vocación, a felicidade, a paz e a tranquilidade. Por iso recomenda a todos os xóvenes que sintan a chamada vocacional a que se arrisquen, a que a vivan, a que se deixe levar e non teñan medo, porque a pesar de ser unha vida chea de sacrificios, o sacerdocio é para quen sinte a vocación, a felicidade plena e absoluta. Que sí, que merece a pena, que é moi gratificante, que vai encontrar unha paz e unha felicidade que ao mellor fora non a vai a ter, e aos pais sobre todo diría, porque moitas veces pensan que perden un fillo e todo ao contrario, gánano, porque un chico que se casa, pois quen che di a ti que a súa futura esposa que despois vai a aceptar aos pais ou nos vai a aceptar, mentras que un rapaz sacerdote, a parte da felicidade que ele encontra e da satisfacción se realmente ten vocación, pois ele nunca vai a olvidar aos seus pais, vai estar sempre pendiente deles e iso, entendes? E moitas veces ese medo teñen os pais, eu que sei, porque pois, ven que ao mellor a nosa vida é unha vida sacrificada, dura, pero tampouco non é unha vida que teamos que estar todo o día rezando, non? Temos os nosos momentos de oración, claro, porque se un sacerdote non reza e tal, pois que vai a decir aos demais. Necesitamos esta unión con Cristo. Como dicían os clásicos, nemo dá coa non hábito, que nadie dá o que non ten. Entón, para falar un pouco da oración aos demais, témola que experimentarnos, non? Pero eu diría que realmente un xoven que teña vocación e que se consagre, pois vai a ser moi feliz. Don Aurelio, xeneroso por natureza, se acorda en cada momento de oración dos demais. Amigos, familia, veciños, fegreses ou incluso compañeiros de vocacións son a gran maioría das veces os protagonistas nas plegarias deste párroco. Mira, eu desde a mañán que me levanto na oración de laudes, pois eu poño as intencións dos meus feligreses de todos, non? Da xente enferma, da xente que traballa, dos que non teñen un traballo, queren traballar e non poden, de tantas persoas que están sufrindo. Dicir que en ese aspecto pois xa empezas o día, despois, bueno, pois cando no traballo normal, cando faz calquer pequena cousa, pois que de alguma maneira podes axudar as persoas, pois eso dache unha satisfacción grande, non? E ao mellor no mismo despacho, que ao mellor, bueno, pois enfadas un pouco nun momento porque así rinchesto xa ahora inmediato e non o podes facer ou tal, pero quero dicir que hai unha satisfacción grande en calquer cousa. A igrexa de San Pedro de Villalonga sufriu dende o século XVIII numerosas reformas. De feito, ampliouse o templo e realizáronse numerosas melloras. O patrón encargado de velar polos veciños e fegreses desta parroquia é, como en moitos outros templos de Galicia, San Pedro. A labor dos fegreses é incuestionable nas parroquias que están ao cargo de don Aurelio. Colaboradores incansables, este sacerdote conta cun gran equipo de persoas que diariamente lle axudan a que todo marche sempre á perfección. Os fegreses están encantados coa labor que fan na igrexa, saben que así axudan ao párroco e, ademais, se implican dunha maneira exemplar na vida parroquial, algo que sen dúbida lles aporta unha gran satisfacción.
Xosé Antonio, por exemplo, é un dos fegreses desta parroquia e, ademais, membro do grupo de liturxia, unha actividade que recomenda a todo o mundo. Bueno, é un pouco a colaboración nas lecturas e na organización da liturxia na parroquia. A igrexa de San Pedro de Villalonga conta ademais con 2 coros, un infantil e outro formado por persoas de máis idade. Claudio Torres, presidente do Coro dos Maiores, que foi formado en 1992, asegura que están encantados de pertencer a este coro. De feito, aproveitan para cantar sempre que a ocasión o require. Acompañar a misas e a cousas así. Facer misas, facer villancicos, facer de todo. Habaneras, o sea, todo, cantos populares, muitas cousas. Xente somos poucos, porque non sei que pasa no pueblo de Villalonga, pero po coro non se queren arrimar moitos. Entón, pues bueno, porque somos, aguantamos a capa, como dice outro. O coro infantil anima, por suposto, tamén sempre que pode, as festas parroquiais. Cuando estábamos haciendo, antes de hacer la comunión, nos gustaba mucho cantar, entonces decidimos hacer coro para animarnos también. A parroquia de Santa Eulalia de Dena é o outro templo do que está encargado don Aurelio. Esta pequena igrexa localizada a 13 km de Pontevedra conta cunha fachada de pedra e un estilo románico. Ambientada nun entorno bucólico, cunha paraxe natural envexable, esta fermosa igrexa ten a Santa Eulalia de Mérida como patroa. A pesar disto, os veciños da zona teñen unha especial devoción por Santa Lucía. Falar de Santa Lucía para os de Dena pois é algo moi sensible para eles, porque realmente non quero dicir que desprecen a patrona, nin moito menos, pero non sei, pero desde sempre pois Santa Lucía ten moita, e de feito Santa Eulalia por aquí por esta zona ten moitas parroquias dedicadas, porque ten a de Nantes, Xil, Dena, Villa García, hai moitas en Santiago, creo que despois da Santísima Virgen é a santa que máis parroquias ten dedicadas na nosa archidiócesis de Santiago de Compostela. Se a igrexa de San Pedro de Villalonga contaba cunhos fegreses moi aficionados á canción, a igrexa de Santa Eulalia de Dena non é menos. De feito, neste templo, coñecemos unha historia desas que consiguen poñer a pel de galiña, a de Antonio, mariñeiro e gran devoto da Virxe. Estou jubilado e sempre me gustou cantar xa desde pequeniño. Bueno, sí, sigo. Teño como referencia curiosa decirlle, por exemplo, que hai 40 anos que embarquei por primeira vez, entonces, pois, aquel día tuvemos un gran problema, casi un naufragio, non? Entonces, a partir de aquel momento, encomendeime a Virgen, entonces, todas as nochebuenas suelo cantar, sempre, si me encontro no barco, si me encontro incluso nas Estela Maris, Valencia, Barcelona, aquí, alá, donde sea, pero sempre matemático, día de Nochebuena.
desierto, yo quiero contar al mundo lo que soñé. Yo vi llorar a Dios y al preguntar por qué lloraba, me contestó el Señor que por nosotros se apenaba, porque ya no seguimos sus santos mandamientos y nuestro pensamiento se aleja de su amor. Me habló con triste voz de tanto niño abandonado, de la miseria atroz de tanto pueblo destrozado, porque si le queremos, si le necesitamos, porque no terminamos de hacer llorar a Dios. Colaborar coa parroquia e transmitir a palabra de Deus é sempre gratificante para quen o fai. Por iso, as máis de 16 catequistas que colaboran nesta parroquia, impartindo a catequeses tanto de comunión como de confirmación, non teñen problema en contar que é unha labor que lles encanta, que a fan cun gran amor e que ademais lles aporta máis do que elas aportan. Rosa e Angélica, que levan máis de 20 anos como catequistas, invitan a todo o mundo a que probe, ao menos unha vez na vida, esta experiencia. O ser catequista é salir como estou aprendendo aínda deles. Quero dicir que aínda eles me enseñan a min en cousas, non? Entón sales orgullosa e contenta. Sí, os rapaces son moi agradables e espontáneos, aínda que en todos os grupos hai algún rapaz a mellor máis difícil, sempre outros son moi gratificantes falar con eles. O sacrificio non por amor, libre, o amor libre. Facémoslo por cariño, por eso, precisamente. É que as cosas se non se fan por cariño, de algo non se fan. 2 anos leva o sacristán desta parroquia, Suso, desempeñando esta labor. El se encarga de tocar as campás, de que todo este sempre listo, que nada falte, e sobre todo o máis importante, Suso é a man dereita de don Aurelio, un apoio, xuntos forman un bo equipo. Bueno, 2 anos, moi pouquiño ainda, 2 anos. Sí, jubilouse o outro señor, xa era un pouquiño maior, xa, porque xa levaba tamén moitos anos, 24 anos, iba para 25 anos. E logo, pois, don Aurelio, pois, que xo que viñera a botarlle unha man, pois, eu tamén agradecido tamén, aí é moi ben. Pois, celebramos misas e máis hai que tocar a campana tamén, claro. Non é electrónica, aquí é a man. Sí, porque a parroquia quere que sea a man, non quere que sea electrónica. Todos os membros da parroquia son importantes, insustituibles e ademais necesarios, pero se hai unha labor que destacar particularmente nesta parroquia é a da coral de pensionistas e minusválidos, e non só polo mérito que teñen, senón porque aínda que din que non teñen experiencia, esta coral canta as mil maravillas. Bueno, pois levamos desde o 2001, foi cando naceu esta coral, fundada por don Ángel Álvarez Casal. Foi fundador da coral e, bueno, por circunstancias xa non está con nós, falleceu fai un aniño e medio, verdade? Fai un ano e medio. E a través deso, nós seguimos isto, como dicía, nasceu no 2001, entonces no 2005 fundouse como asociación de pensionistas e minusválidos. Aquí estamos seguindo o trayecto que nos deixou, iso, como temos aquí agora de presidente, quedou Elisardo Vidal San Pedro, eu son a tesorera, temos tamén o vicepresidente, José Rosa, secretario Osea Francisco, Luis, bueno, eso, somos 7 directivos en total. Entonces, somos os que seguimos con este trayecto, tirando todo, e queremos seguir trayendo porque temos 250 socios na asociación e por eles faremos o que sea. Esta coral creada en 2001 está formada por auténticos profesionais que sen experiencia previa no mundo da canción conseguiron poñer a nota musical a esta parroquia.
Eu penso que cabe destacar que somos unha asociación, somos unha coral que pertencemos a unha asociación de pensionistas e minusválidos. Entón, claro, en canto ao canto coral, isto ten unha grandísima importancia porque son xente, pois, que non ten coñecementos musicais, pero cun gran afán de superación. Entón, gracias ao traballo cotidián, ao día a día, pois, conséguese facer cousiñas. E, bueno, tamén temos que falar que tamén temos un párroco que tamén nos axuda no que el coida, no que el está, no que estamos aquí, tamén nos dá moi boas entradas. Don Aurelio, home campechano, cercano, ameno e entregado, é ademais un sacerdote cunha historia de vocación exemplar que pasiño a pasiño, pero sen descanso, foi coñecendo e achegándose ao camiño do sacerdocio, un camiño que é a día de hoxe no que encontrou a verdadeira felicidade. Bueno, pois isto foi todo. Gracias por haber vido, esperemos que sea do seu agrado. E se queren volver por aquí, pois serán ben recibidos. Así que, graciñas e hasta siempre.